Un bo número de persoas asistiron ao acto de presentación do libro Baixo o signo da bipolaridade, a poesía de María Mariño Carou, na que o profesor Xosé Luís Sánchez Ferraces fai un estudo pormenorizado sobre a figura da escritora noiesa, a quen se lle dedicou o Día das Letras Galegas no ano 2007. O libro foi froito do traballo de máis de 10 anos, nos que o autor chega á conclusión de que é clave para entender a súa poesía o trastorno bipolar que padecía. Carreira caeu nas miñas mans unha folla dun xornal galego e nesa folla aparecía nun dos ángulos superiores unha foto, esa foto tan manida de María Mariño. Na presentación, o autor estivo acompañado tamén polo alcalde de Noia, Santiago Freire, o historiador e membro da Asociación Cultural Barbantia, Xerardo Agrafojo, e o exalcalde de Boiro, Xosé Deira. Todos eles destacaron a importancia deste libro, que ven de publicarse e que servirá para dar a coñecer a unha autora ata non hai moitos anos descoñecida, cunha gran capacidade creativa.